Se moito non amamos, gran santese facemos. Ola a todos, isto escribiu Afonso X na Cantiga de Santa María número 71. Das súas cantigas abrolla un proxecto no que se enguedellan, ademais, a música medieval, o jazz, a fotografía e a creación literaria. Falamos de Benveñas Maio, unha proposta de Pablo Samamed, que nos acompaña hoxe aquí esta tarde no plató cando o fotógrafo Eutropio Rodríguez, que se encarga da arte deste disco fermosísimo. Este é unha das interesantes pezas que compoñen o primeiro zig-zag deste 2021, contentísimo de estar de volta e seguir aprendendo cada día cos facedores de cultura. En novembro deste ano cúmprense 800 anos do nacemento de Alfonso X Sabio. Mañá, de feito, inaugúrase unha importante exposición impulsada polo Consello da Cultura Galega sobre a relación de Alfonso X con Galicia a través de nexos como as cantigas de Santa María. E precisamente desde esas cantigas abrolla este traballo fermosísimo que teño na man, Benveñas Maio, unha proposta de Pablo Samamed, toda unha viaxe sonora a través da música medieval e o jazz. Escoitamos como soa e despois falamos desta fermosura. Nove cantigas que atopamos neste disco tan bonito da colección da Central Folk, editado en formato vinilo, en no que a música se vai enguedellando coa creación literaria de Albacid e a proposta visual de Eutropio Rodríguez. Ele está aquí hoxe tamén cando o director deste delicado traballo, Pablo Samamed. Benvidos os dous. Temos aquí un problema porque Pablo creo que quere falar das fotos e Eutropio prefere falar de música. Claro. Sin problema. É do que sabemos. Eutropio, por favor, fálame do que hai musicalmente neste disco. Bueno, eu estou moi próximo ao jazz por vocación, por onde me formei, a miña fotografía ten sempre moito que ver co jazz. A parte, creo que, bueno, entendo un pouco o traballo de Pablo, entonces é un privilexio facer este traballo con el e deixar, como falábamos antes, deixar procesar, deixar fermentar o traballo de Pablo e poder regurgitar as fotos que se entenden con ese traballo e co de Albacid, porque isto era un traballo a 6 mans. Pois todo isto que fermentastes, que regurxitastes, quedou nun traballo redondo, super bonito, super delicado. Falaba Eutropio do jazz, o jazz é un dos pés nos que se asenta, o outro, a música medieval. Pois sí, sobre todo máis a música medieval. Eu de jazz, a veces, o das etiquetas é moi delicado, non? Porque parece que todo o que sea música que leve parte de improvisación é jazz. Eu aí teño miles dúbidas, non? Digo, desde o punto de vista de que creo que a improvisación existe en músicas de raíz europea, mesmo hai glosas medievales, é moito tratado de tal, e está moi entroncada en distintos ámbitos, non? Pero sí, é unha mestura de, canto menos, de música antigua con unha concepción un poquinho máis moderna en base ás armonías, en base a certos patróns. Era un traballo a moitas mans, comentaba o Eutropio. Non sei como, a través da fotografía, condensas todo isto que nos acaba de decir Pablo. Sí, a ver, a fotografía e a música teñen moito que ver porque falan moito de procesos inconscientes. Necesitas unha técnica, necesitas unha situación, buscar uns elementos, poñerte ti en situación, pero despois tens que soltarte e fluir, non? Entonces, por eso, para min é tan fácil traballar con músicos e traballar a un nivel de inconsciente así como de Pablo. Aparte, Pablo é moi xeneroso, porque Pablo non pon remilgos en pasarche pezas, en contarte as sensacións que ten.
E para un fotógrafo as sensacións pois é a materia prima, claro. Decías, Pablo, hai un momento que, bueno, os límites hai entre o que é jazz, o que non é jazz, os límites da música sempre son difusos, pero o punto de partida sí que está claro, son as cantigas de Santa María, son 9 cantigas, non sei como foi o proceso de escolla, non teño ni idea, e tampouco sei se cadra, por casualidade ou non, con este un pouco ano Afonso X Sabeo que se conmemora o 800 aniversario do seu nacemento. Sí, bueno, a escolla sobre todo, claro, que a xente cando lle ven o das cantigas de Alfonso X, bueno, a obra de Alfonso X, pensa sobre todo nas cantigas, pero hai as cantigas religiosas e as cantigas profanas, non? En este disco hai 3 profanas, me parece recordar, porque é verdade que en directo temos máis repertorio por a limitación propia do vinilo, non? Que é un formato que ten unha duración específica, non é como CD, non? Que podes chegar a minutaxes máis amplios. O que é interesante das cantigas profanas é a vertente que non é religiosa, senón, bueno, pois, temas que son bastante crítica á sociedade da época, non? Algúns poderíamos traerlo nos nosos días. Sí, seguramente ben, non cambiaba tanto a cousa, pero bueno. E o Tropio tocoulle, dicíamos antes, plasmar un pouco isto en fotografías. Decías, Pablo é generoso porque lle doado explicarche as súas sensacións e ti condensáchelos un pouco na figura desta nena maravillosa que é unha maia. Que son as maias? A rapaza teño que mencionar porque Celtia Montes. A outra artista, Celtia Moroño Vilar. Sí. Puxenme en contacto con ela despois de descartar 2 opcións por contacto da miña veciña Hortensia Vázquez, que me dixo a rapaza perfecta, esta vai a ser a Maia. Cando me dixo que se chamaba Celtia, dixen, bueno, seguro que é ela. É unha boa Maia, sí. Sí, claro, fun a ver e tal. Documenteime no confinamento, e despois Carlos Rodríguez Ximénez, que é un fotógrafo de Madrid que traballara nas Maias no norte de Madrid, pois pasoume unhas imaxes por WhatsApp e as imaxes eu paseillas a Ana Pernas e a Gloria Ramos, que foron as que fixeron toda a figuración, confeccionaron a diadema e tal. Bueno, eu falaba moito con Albacid e con Pablo e nos íbamos pasando material de todo eso. Cando nos deron liberdade, pois salín aí a Portagallola, quedei con Celia con súa nai en Bonaval, e tiña claro que quería disparar con luz ambiente, fomos a Bonaval, utilicei unha colcha de miña avoa Gloria, que é o fondo que temos aí, enganchado nos nichos de Bonaval, e montamos toda a escenografía, e Celtia, que é espectacular. Que parece unha deusa. Sí, é unha deusa. Pablo, é unha deusa. Non vemos tamén a Albacid, que fai un testiño, non? Tamén para o libro. Ela fala un pouco da esencia. O tempo, a terra e os ciclos. Bueno, compensa, condensa e ao mesmo tempo completa un pouco o traballo, non? Claro, porque, bueno, a idea básica para mí son 3, que é a presencia das rosas, non? Que salen casi todas as cantigas, o maio, en este caso, como ben decía Eutropio, que o levou pola figura das maias, non? Entón é como a chegada dunha primavera, non? De que me pareceu sucedente eso, non? De poner a unha rapaza nova como chegada de algo novo, non? Tamén un proxecto novo, con xente nova. Sabes o que a mí me parece? Un proxecto moi atemporal, no sentido de que un pouco viaxeiro no tempo, non? Desde o medieval hasta o contemporáneo, e diría o mesmo case das fotos, Eutropio. Esta nena podería ser unha nena de Europa do Leste, podería ser unha nena das danzas de Riobó, podería ser de moitos sitios. É un traballo que mistura un pouco todo, non? Incluso aí ten regustos mexicanos tamén. Podería ser tamén, efectivamente. Todo eso é inconsciente. Todo iso converte en moi universal, non? Sí, non cabe dúbida que estaba aí. As cantigas de Alfonso X e o jazz son moi universales. Non cabe dúda que cando estás traballando así con esa intensidade, con ese compromiso, e aparte, na cuestión das fotos e da arte, a mí me alimentaban os dous, tanto Alba como Pablo. A Pablo había que deixar un pouco máis tranquilo porque estaba creando, estaba gravando, pero a Alba dinlle moito a lata, ela me dou moito a lata a mí,
Bueno, de todo ese proxecto saliu este vinilo, que ademais ten aquí tamén unha foto de Celtia no medio, que dicías ti que, bueno, cando xira, bueno, unha maneira de sair ao exterior, non? Pablo, para rematar, quédanos menos dun minuto, e hai que nombrar a banda. Pois sí. Complicada de xuntar, e xa que están. Pois sí, moi complicada porque son cada un dun lado, prácticamente, e xa para cuadralos en Galicia, con todo o que caeu, pois complicado. Está Surso Badela, que sale aquí en esta imaxe, a viola de gamba, Begoña Lavide, que está con salterio de voces, Elena Tarrás, que é unha cantante de Barcelona, Iago Mudiño ao piano e Chus Pazos a batería. Iago Mudiño, máis ti que vos ocupastes entre os dous prácticamente da composición de todo o disco. Participan un pouco todos, pero con Iago un pouco máis, non? Sí, eu con Iago nos conocemos desde hai 15 anos. Pois nada, pois moitísimas grazas, parabéns por este traballo, un traballo preciosísimo, aí está, a ver se vos vemos en vivo pronto, a ver, a gozar da música e das fotografías, da imaxe do texto. Moitísimas grazas, Pablo, moitas gracias. Gracias a ti. Un placer. Seguimos, e agora ímonos a Illa de Arousa, porque ali quedamos con